Este árbol de aquí é o plátano de sombra. O nome científico é Platanus poracerifolia. A procedencia é do suroeste de Asia, da zona atlántica de Estados Unidos. A folla que ten é caduca e vive máis ou menos uns 300 anos, e normalmente chega a medir 40 metros de altura, e os seus froitos chámanse falsos froitos. É dunha familia Angiosperma e non ten flores. As características da planta son que ten a copa densa, tupida e proxecta unha gran sombra. Necesita a poda, o rego e o abonado. A corteza do tronco é unha cortiza semellante a un mosaico de cores. As especies similares son o arce branco. A familia é a Platanaceae e vive en zonas templadas inda que soporta xeadas e sequías moderadas. As utilidades da madeira pódese usar para a fabricación e elaboración de mangos, ferramentas, chapas e taboleiros.